Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, xoves, día 20 do mes de febreiro, terá continuidade este informativo ca charla co alcalde Juan Manuel Rodríguez, que estará ao remate do mismo. Hoxe falaremosles do Antroido, falaremosles do Colexio A Silva, que gañou un concurso a nivel galego, falaremos do Día de Rosalía, que será o domingo, pero que o Concello anticipa para o venres cos escolares. En Crobas volve a ser unha zona tampón no tema da polilla da pataca, da que falaremos. O domingo que ven hai teatro infantil, lembramos o embellecemento activo, o bardoio de poda e de inxertos, ese seminario de defensa persoal, e falaremos tamén de un curso CELGA, de curso de galego, que poderán sacar gratuitamente na Mancomunidade de Ordes. Nos deportes estamos a xoves, xa sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos da fin de semana, que repasaremos en canto tempo para mañán venres unha fronte activa traerá chuvia. Como decíamos ao principio, este sábado que ven, día 22, coincidindo con sábados de baile, haberá degustación de produtos do Antroido. Será no local social no edificio do Museo do Moucho e ademais tamén hai baile que aproveitarán para celebrar como si fora carnaval, como si fora o Antroido. Eso será este sábado 22 no local social de Cerceda. O martes día 4, xa nos anticipamos a dentro de 2 semanas, martes día 4 será o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal de Cerceda con entrada gratuita de 4 da tarde a 8 da tarde con hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataforma 360 e fotos. Tamén haberá chocolatada a partir das 6:30 do martes de Antroido, martes 4 de marzo, Festival Infantil. E tamén lles anticipamos que o sábado seguinte, sábado día 8, será o Antroido Veciñal en Cerceda, organizado pola Asociación Cultural Lucerna en colaboración dos veciños, será o sábado día 8. Mais temas, o Celso Emilio Ferreiro da Silva, o Colexio da Silva gañou o concurso para elaborar unha exposición sobre ao Día das Letras Galegas. A Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura otorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral, unha homenaxe que será o Día das Letras Galegas e donde ademais Cerceda ten protagonista con 2 veciñas. Os alumnos do Colexio da Silva elaboraron unha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e tamén un caderno didáctico que guíe a observación dos cartéis e fomente a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxeadas. Neste certamen poideron participar todos os centros docentes de ensino público de Galicia. Había unha categoría A para centros de educación infantil e primaria e unha categoría B para centros de educación secundaria. O premio da categoría A foi para o Colexio Plurilingüe Celso Emilio Ferreiro de A Silva, que recibe ademais un premio metálico de 2.000 euros. Na categoría B foi para o Colexio Castelao de Vigo. Tamén o profesorado levará, pola súa participación de xeito activa, recibirán unha certificación de primeiro premio de innovación educativa cunha equivalencia a 20 horas de formación permanente, así como a coordinadora levará 30 horas de formación permanente. Mais temas, o Día de Rosalía, que é o próximo domingo, día 23, pois o Concello de Cerceda anticipa para este venres, día 21, para mañán, donde o Concello celebra o Día de Rosalía de Castro cos alumnos dos colexios. Terán un acto, como ven sendo tamén nos últimos anos habitual, no Auditorio Municipal a partir das 10:30 coa lectura de fragmentos da obra de Rosalía de Castro e haberá tamén agasallos florais. Lembrámosles agora, como xa anticipamos esta semana, que a Xunta de Galicia actualizou as zonas afectadas pola polilla da pataca e as que son tampón, é dicir, aquelas limítrofes e de contención que manteñen todas as medidas aínda fitosanitarias establecidas previamente en anteriores resolucións.
A día de hoxe, os datos de seguimento deste organismo nocivo amosan un avance significativo na súa contención, e algo previo para unha posible erradicación xa en breve. En varias zonas demarcadas non se detectou xa a presencia deste organismo durante 2 anos consecutivos, o que fai posible o levantamento das medidas fitosanitarias de erradicación. Noutras zonas aínda é necesario manter as medidas fitosanitarias vixentes ata que pasen 2 anos dende a última captura. Os agricultores de todas as zonas tampón indicadas nesa resolución, entre as que se atopa a parroquia de Encrobas, deben comunicar inmediatamente despois da siembra da pataca, en todo caso antes de o 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación se realizará utilizando o modelo do anexo a través da oficina rural máis próxima ou tamén na sede electrónica da Xunta de Galicia. A plaga denominada polilla guatemalteca foi detectada xa na Comunidade de Galicia en agosto do ano 2015. O domingo que ven, día 23, hai teatro infantil. Brincadeiras da Lingua ofrece a Será Brincadeira da Linguas, a obra que se representará ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda, donde ademais tamén se celebra o Día de Rosalía. Brincadeiras da Lingua é un espectáculo que ten como obxectivo dar a coñecer a enorme riqueza e variedade dos ditos e recitados da literatura popular infantil de Galicia e fomentar así tamén a súa práctica entre a cativada e no ámbito familiar, mediante xogos verbais de participación, cancións, contos, monicreques e outros recursos. Será o domingo, este domingo que ven, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio de Cerceda, de xeito gratuito, Brincadeiras da Lingua. Agora falámoslles en este caso, vamos a pasar directamente a falarlles dese obradoiro de poda e inxertos que vai a ter lugar mañán venres e pasado mañán sábado. Xa están as plazas cubertas e todos aqueles anotados terán mañán venres, día 21, terán a parte teórica no vivero de empresas de Cerceda de 6 da tarde a 8 da tarde e logo, pasado mañán sábado, pola mañán, de 10 da mañán a 2 será a parte práctica. É un obradoiro de iniciación a poda e inxerto que cubriu as plazas rapidamente e que agora o Concello valora, estamos pendentes de si organizan unha xornada máis para que todo o mundo que quedou fora poda disfrutar deste obradoiro de poda e inxertos, de iniciación. Cerceda vai acoller o sábado 15 do próximo mes de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se vai a celebrar dende as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda ese día, o día 15 de marzo. Teñen de plazo para inscribirse ata o día 11 de marzo. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF e se trata dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que se require inscripción previa. As menores de idade terán que presentar unha autorización dun representante legal e os demais deben realizar a inscripción mediante un formulario online habilitado na páxina web da Diputación ou, se queren, tamén nas redes sociais do Concello de Cerceda ou na propia páxina web do Concello de Cerceda. Agora falámoslles de uns cursos de celga, cursos de galego para tentar de conseguir o nivel celga que lle corresponda ou que podan acceder. Dende a Mancomunidade de Ordes organizan un curso de 40 horas para presentarse ás probas do celga, do certificado de lingua galega. Ou tamén organiza outro curso de competencias clave en lingua galega. O curso celga vai a comenzar o 10 de marzo e serían os luns e os mércores de 10 da mañán a 12 ata o 14 de maio, mentras que as competencias claves en lingua galega é un curso de 10 horas e serán os xoves pola mañán de 10 a 12 do 3 de abril ao 10 de maio. Para inscribirse, obter máis información, poden ata o día 6 de marzo chamar por teléfono o 981 68 0002. En canto aos deportes, estamos a xoves, imos o calendario deportivo da fin de semana
dos nosos equipos. Comenzando polo fútbol na segunda categoría Galicia, o Queixas recibe na casa o Portazgo, un Queixas que ven de vencer fora con todas as aspiracións a ascender de categoría. O equipo de Pablo recibe o domingo ás 5 da tarde o Portazgo na casa. O partido é na Revolta o domingo ás 5, Queixas Portazgo. Na terceira categoría Galicia xoga fora da casa o Atlético Cercedense, xoga en Vilasantar. Vilasantar, Atlético Cercedense o domingo ás 6 da tarde en Vilasantar. Para a súa parte, o San Martiño recibe na casa o Abellá, tamén será o domingo ás 5:30 no campo do Roxo de Herba Natural. O Rodís descansa nesta xornada. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan na casa. Atlético Cercedense Betanzos, este sábado ás 5 da tarde no Roxo. Pola súa parte, os cadetes xogan en Ordes. Ordes P, Atlético Cercedense Cadete, o domingo ás 10 da mañán en Ordes. Os infantís descansan nesta xornada. Os alevíns xogan en Carballo. Luís Calvo Sanz B, Atlético Cercedense Alevín, sábado pola mañán ás 10:30 nas Eiroas. Os benxamíns, o Atlético Cercedense Benxamín A, xoga na casa contra o Abellá, este sábado ás 10:30 no Roxo. E a continuación xoga o Atlético Cercedense Benxamín B contra o Brexo Lema, despois sábado ás 11:45, ás 12 menos cuarto tamén nas instalacións deportivas do Roxo. E ali tamén xogan os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Ordes, este sábado a 1 da tarde nas instalacións deportivas do Roxo. No fútbol femenino do fútbol 7, Atlético San Pedro C, Atlético Cercedense, o domingo ás 12 menos cuarto en Iñás. No fútbol de veteranos, na segunda división, Cerceda de Veteranos Relámpago o domingo pola mañán ás 11 en Orellán. E na segunda B de veteranos, Juventud Latino San Martiño o sábado no campo da Torre número 1. E hai un Cambre Rodís de veteranos o domingo ás 10:30 no campo dos Pinares. En canto tempo, unha fronte moi activa vai atravesar Galicia durante a xornada de mañán, deixando ceus con máis nubes pola mañán e con chuvias localmente fortes canto máis oeste. Xa pola tarde as precipitacións irán tomando carácter máis intermitente, mismo abríndose claros nas provincias atlánticas. As precipitacións poden ser en xeito de neve nas cotas máis altas. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un descenso. Os ventos soprarán de compoñente sur, pola mañán fortes no litoral e moderados con intervalos de fortes no interior. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.